Tres empresas postúlanse a instalación de 500 luminarias led no litoral ribeirense entre o Paseo da Insuela e o Porto de Aguiño. A iniciativa comprende a instalación de luces no Paseo da insuela, no da Meixida, no Parque de Punta dos Castros e nas pasarelas das praias de Castro e A Catía, así como a renovación das luces do Paseo do Carreiro e do Porto de Aguiño. Concluído o prazo de presentación de ofertas, foron tres o número de empresas que presentaron propostas para executar unha ambiciosa actuación destinada á instalación de 500 luminarias LED no litoral ribeirense entre o Paseo de Insuela e o Porto da Guiño. Concretamente, a iniciativa comprende a instalación de luces no Paseo de Insuela, no Paseo da Misida, no Parque de Punta do Castro e nas pasarelas das praias de Castro e Acatía, así como a renovación das luces do Paseo do Carreiro e do Porto da Guiño. En total, A inversión destinada a executar este proxecto ascende a medio millón de euros divididos en catro lotes, ademais do cableado e outros elementos indispensables para levar a cabo esta obra. A actuación enmarcase en na EDUSI máis Ribeira Atlántica 2020, financiada nun 80% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional dentro do Programa Operativo de Crecemento Sostible. Adscríbese a liña de actuación deste plan denominada Mellora de Eficiencia Energética na Administración Pública dentro do Objetivo Temático número 4, Economía Baixa en Carbono. O proxecto inclúe no paseo de insuela e iluminación mediante 46 balizas e 4 farolas altas do tramo comprendido entre a praia e a zona do camping. No paseo da Meixida disporanse 72 balizas que percorrerán toda a infraestructura. No parque de Punta do Castro disporanse dúas balizas e 26 luminarias sobre columnas, así como dous proxectores nas pistas deportivas e 4 na zona de aparcamento. As pasarelas das praias de Castro e a Catía e o paseo do Carreiro disporán de 221 balizas entre todos os tramos. Tamén se dispón de alumeado para nove farolas na rúa xacente Andrés Torres Queiruga. Por último, no Porto da Guiño sustituiránse todas as luminarias existentes nos viais que percorrerán corren o porto e máis o aparcamento por luces led, a igual que a zona residencial situada na contorna, en total as luces substituídas serán 100